Co inverno petando a porta, o illote de San Sadurniño prepárase para os temporais. Hoxe comezaron as obras de consolidación que buscan frear a erosión que sofre este singular espazo. Nesta zona vais instalar un gabión para protexer o terreo da forza do mar. Antes, un equipo de arqueólogas busca restos nas zonas máis superficiais. Nós o que estamos facendo é documentar de alguna maneira o que hai antes de que o tapen definitivamente. Entón, estamos un pouco rascando todo o sedimento para poder documentar o que aparezca. Esta mañá xa deron con varios vestixios de cerámica de época medieval. Os traballos que aquí se van executar non van poñer en perigo os restos que quedarán aquí agochados, porque se trata dun proxecto reversible. O gabión o que é unha estrutura que se vai a colocar diante, apoiado no afloramento, e despois entre o gabión e o perfil se vai a facer un recheo de area. Entón, precisamente, eso faise pois para que eso se siga conservando, que o mar non erosione esa terra, non? Entón, precisamente, nese sentido, moi beneficioso. Para a alcaldesa de Cambados, os traballos son fundamentais para conservar unha das grandes xoias do municipio. É unha obra moi importante para nós, para o noso concello, dado que, bueno, a importancia que ten tamén esta zona, non? Aquí en San Tomé, esta zona da illa e da Torre de San Sadurniño, deste xeito, pois se protexe esta zona facendo este pequeno muro de protección para unha zona que ten unha importancia pois histórica e artística tan importante aquí en Cambados. Mais alá desta actuación de urxencia antes do inverno, o Concello traballa noutro proxecto arqueolóxico que permita descubrir moito do que se agocha debaixo desta terra. Este é o primeiro paso que se vai facer e despois queremos seguir afondando no que é no patrimonio do noso pobo, poñelo en valor, e creemos que é preciso facer unha pequena excavación, coa colaboración da Diputación de Pontevedra, facer unha pequena excavación arqueolóxica aquí neste illote, e sobre todo a ver se somos capaces de atopar os restos da antigua capela e poñela en valor e sobre todo descubrir a historia real da torre e que os veciños pois teñan coñecemento desa historia para que sexan os propios veciños que de verdad promocionen o noso patrimonio, que é unha fonte importante de ingresos a través do turismo. A intención é que esa fase arranque na primavera do 2021.